Unha trintena de fachas similares a esta prenderán a noite do 7 de setembro na ancestral queima de Taboada. Pero as que volverán a ocupar o Castro de Castelo chegarán a 8 e 9 metros de altura. Polo día vanse subir as fachas dende as casas dos veciños hasta o Castro. Ao chegar arriba póñense en forma circular de arredor do Castro. Están feitas con agucios, un arbusto ideal para combustión e que os veciños recollen polas chousas estes días para elaboralas para a festa. Os organizadores explicaron na Deputación cun destes exemplares este ritual de orixe celta durante a presentación da cita. O organismo provincial contribúe de novo a manter viva esta tradición cunha achega económica e a súa promoción a través da TIC. Son 3.000 euros os que a Deputación de Lugo achega á Asociación Cultural As Fachas para que se poida, ano tras ano, recrear este ritual. Un ritual que comezará sobre as 9 da noite cunha ceada de polvo á feira amenizada con música tradicional e a queima, que será a partir das 11 da noite. Pero para ir abrindo lume desde mañá e ata o domingo na Casa Escola haberá unha exposición de fotografías sobre as festas do fogo que hai en España. As festas que están na exposición son el Vítor de Mallorca, Valladolid, Virgen de los Rondeles de Málaga, Virgen de los Pegotes de Nava del Rey, Valladolid, el Vítor de San Sebastián del Valle de Ávila, los Escobazos de Cáceres, o Fulión de Fachas de Vilelos, no Sabiñao e, por suposto, nós. Agradecementos, polo tanto. En nome de todos os lucenses, queremos trasladarlles tanto ao presidente como ao secretario e a todos os membros da Asociación Cultural As Fachas de Castelo o noso agradecemento por darnos a oportunidade de facer máis rica e máis grande esta provincia. A unha cita na que a festa este venres está servida.